Ben, días a todos e a todas. Benvidos á ª 30ª semana galega de filosofía. Ten eh, neste ato de inauguración, en primeiro lugar, a palabra o coordinador da Aula Castelao, don Carlos Calviño Barreiro, para presentar eh, esta 30ª semana galega de filosofía. señor alcalde do Concello de Pontevedra, dignísimas autoridades, compañeiras e compañeiros, bo día a todos e grazas pola vosa presenza neste auditorio para asistir á inauguración dun novo Congreso Internacional de Filosofía. Estendemos o agradecemento por adiantado a todos aqueles e aquelas que asistirán ás sesións que ao longo dos cinco, nestos próximos cinco días. Reivindicamos a memoria porque é a criba que peneira a nosa experiencia colectiva, transformándoa no celme que nos permite obrar no mundo. Reivindicamos a memoria porque é a matriz da nosa cultura e da nosa identidade. Unha memoria agora quebrada polos envites violentos da globalización capitalista que a través da venta civilina de europeis falsarios no cine e na televisión introduce modelos extraños e desexos espurios na nosa conciencia. Así, a cobiza capitalista que ten como primeiro motor a ganancia privada deixase ver nas horrendas arquitecturas caldrasean as nosas vilas galegas, nas paisaxes asolagadas polos eucaliptos, onde antes había bizosos montes en plena armonía coa nosa identidade. No individualismo feroz que nos invade e que, nos, e que sempre nos foi alleo, nas músicas que veñen de fora e danan irremisiblemente os nosos fermosos cantos. No illamento, na capa de contaminación marrón que salvisca no horizonte os días claros, na fealdade que pouco a pouco nos inunda a cambio de fume. Fume porque despois de entregar a nosa alma ao becerro de ouro, agora temos un país empobrecido, cos sectores productivos desmantelados ou en vías de desmantelamento. Porque como outrora, os máis novos vense obrigados a marchar para poder gañarse a vida co seu traballo. As relacións de producción capitalista tamén deixan pegada nas escolas orientadas xa sen engano ao mercado laboral. Se a cultura constitúe un ben de labranza onde os anos de esforzo e traballo serán compensados cun futuro alentador para toda unha xeración capaz de discernir e pensar autónomamente Grazas ás ferramentas da análise crítica e da comprensión radical da filosofía, a historia ou ben as ciencias, agora proliferan materias que consagran o emprendemento e as novas tecnoloxías supostamente dunha maneira neutra, pero mortalmente ideoloxizadas. Mentras tanto, as deficiencias de comprensión lectora, de expresión ou de coñecemento da natureza e da historia son cada vez máis palpables. Por iso tamén aquí reivindicamos a memoria. Reivindicámola porque é en nos, nos centros de ensino onde se entrega as novas eracións o legado das nosas achegas culturais, onde se transmite o coñecemento do noso pasado, é dicir, o relato da memoria colectiva. A práctica eliminación da filosofía do ensino medio é a guinda dun pastel que pretende envelenarnos a todos, erradicando das escolas as ferramentas do pensamento liberador e tamén a nosa lingua galega e memoria. Memoria agraviada nos centros educativos cando se impide o seu uso para ensinar as matemáticas ou a física e se equipara coa lingua dominante. Memoria desprotexida ante o envite das industrias culturais. Perdón, quixen dicir o envite do presebe cultural de masas alleo ao noso país. Unha lingua que é reflexo da nosa historia. Nela se ve a profunda cicatriz que deixou ese salto ao castelán na procura dun futuro mellor. Futuro que, como dicíamos, hoxe estase a converter en fume. Porque a nosa frase en memoria fixo nos esquecer a brutalidade do capital que non recúa ante nada, sen oposición tra la caída do bloque soviético recupera a súa prístina faciana e os seus bellos argumentos volven retumbar nas nosas cabezas, repetidos ata a sociedade, saciedade por gobernantes e por grandes medios de comunicación. Estas mentiras son nefastamente aceptadas pola cidadanía e toleradas como pócimas máxicas ou novos dogmas. Prescríbense como a única receita dolorosa contra os síntomas dun cancro que os donos do capital se regodean en espallar por todos os estados. Reivindicamos pois a memoria fronte aos voceiros dos cartos que disfrazan de necesidade perentoria aquilo que non é máis que expoliación e abuso. Reivindicamos aquela diáfana explicación do século XIX proporcionada por Carlos Marx, segundo o cal o capital reacciona ante unha caída da taxa de ganancia, incrementando a plusvalía, é dicir, reducindo salarios e prestacións aos traballadores e incrementando as xornadas laborais. Lembrar estas ensinanzas evitan que callamos no embruxo dos eufemismos como competitividade, productividade e flexibilidade. Non hai nada novo baixo o sol, salvo as palabras coas que se pretenden enmascarar a realidade, o neoliberalismo segue as bellas receitas do século XIX. E a iso debimo, debemos responder nos co recordo firme das loitas obreiras. A determinación organizada dos traballadores plantou cara ao capital arrincándolle as condicións mínimas dunha vida humana decente. O movimento obreiro, pai do noso benestar, conseguiu dar formas revoltas e protestas silladas, converténdoas en martelo capaz de defender a blindaxe capitalista. Reivindicamos a memoria desta forza transformadora agora que o capital tenta superar esta nova crise, despoxándonos da posibilidade dunha vida digna, máis horas de traballo e menos tempo para vivir, salarios que apenas chegan para cubrir as necesidades básicas e mentres millóns de persoas sen poder traballar inmoladas no altar da macroeconomía. Consideremos, pois, a loita como unha posibilidade de real de frear a explotación, unha loita fundamentada na análise certeira que apunta ao corazón mesmo das estruturas de dominio. Reivindicamos a memoria de Marx, e de todos aqueles que dedicaron a súa existencia a desenmascarar os fetiches do capital e a propoñer alternativas de organización social para que a ira ante tanto abuso non quede reducida a mera testemunha ou se dilúa desgastada polo tempo e a impotencia. Tamén debemos manter viva na memoria a gran traxedia europea do século XX. Moitas causas concorreron para propiciala, causas que parecen reflectirse nos acontecimentos presentes. Houbo entón unha profunda crise de sobreproducción industrial e agrícola. A legislación favorecía a especulación financeira das bolsas. Nas bolsas comprábanse as accións a crédito. Para mercar unha acción por valor de 100 dólares só era preciso ter dez. Inevitablemente caeu o castelo de Naipes, porque o crédito para adquirir accións concedíase sobre a ilusa suposición de que estas aumentarían indefinidamente. As consecuencias foron paro, pobreza, fame e morte. Campo aboado para os fascismos sanguinarios que tinguíron de vermello as terras europeas. Por desgraza todos estos erros reiteranse agora e con só botar unha ollada ao noso derredor observaremos nos millóns de vivendas de vivendas valeiras a superproducción repetida hoxe noutro sector económico. En as hipotecas que agora, agora lastra no presente e o futuro a loucura dunha legislación proclive a especulación bancaria cos créditos. Teño dez, presto cen. De novo baixo a absurda suposición de que os prezos dos pisos subirían sempre, E as consecuencias outra vez son o paro, a miseria e a indignidade de dormir nun cartón ata que o corpo resista. Proliferan novos fascismos en Europa apoyándose como entón nunha explicación simplista da crise que apunta, cal mortífera metralleta, aos máis débiles, sen comprender a xénese da mesma, a lógica do propio sistema capitalista. E seguindo as leccións que nos ensina esta historia, deberíamos desterrar tamén o relato eurocentrista fantasía delirante que nos impide ver con claridade. Ou peor ainda, en bruxo, embriagador, berce de todos os fascismos e racismos, creernos superiores, sentirnos mellores e situarnos alén do ben e do mal. Na nosa memoria tamén están as vítimas do imperialismo europeo, levantado sobre o discurso falaz dunhas creenzas herdadas e sobre a realidade obstenada rapina, Sangue derramada que corre polas veas da riqueza de Europa dende hai séculos ata agora, dentro e fora do seu territorio. Que ese conto perverso disfrazado de peripecia histórica non anubre a nosa ollada. Non sexa que se repitan os campos de concentración e de exterminio, esta vez cheos de personas inmigrantes. Por desgraza, este desexo chega tarde. Neste estado, oito centros de internamento para estranxeiros aprisionan pola forza a milleiros de persoas en condicións de amoreamento e insalubridade. Sobre tales institucións pesan acusacións de trato vexatorio e torturas. Aquí non non xedenos. Así mesmo reivindicamos a memoria dos esquecidos e dos silenciados, porque no relato histórico tamén se libran batallas, batallas por dominar a conciencia colectiva e así lesitimar o oprobio. A historia narrada polos vencedores esquece a infamia aos que foron silenciados. Unha tibia lei mem da memoria histórica non basta para resarcir o pasado, porque non garante o noso dereito a saber a verdade, porque o dano causado pola ditadura franquista, sostida durante 40 anos polo exército e a Igrexia, ten unha dimensión social que ainda hoxe lastra o presente. Recordamos a todos os inocentes que morreron entón, vítimas da violencia brutal dunha guerra entre irmáns. Recordamos a todos os perseguidos, aos asasinados e desaparecidos, para que a súa memoria nos, a, nos alerte contra a atrocidade irracional do fascismo e nos disuada a repetila. Este horror non só asologou as xentes de Europa. Tamén América viuse quebrada pola ferocidade militar asociada ao capitalismo ruín. Non debemos esquecer que as medidas salvaxes que institucións non-demócratas, europeas e non-europeas, tratan agora de impoñernos aos países do sur, xa foron ensaiadas ali polos designios imperialistas e neoliberais. Os desaparecidos se contan por milleiros, os mortos en xeanos estadios, a represión capitalista contra a clase traballadora e a conciencia politicamente, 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 deixou en todos os lugares e en todas as épocas regueiros de sangue inocente. Por iso reivindicamos a memoria nesta hora na que o soño de ter acadado un mínimo benestar estoupou en anacos ante os nosos ollos. Quizáis é o momento de tornar a mirada e, a e aprender, para non repetir os mesmos erros, una e outra vez. Neste mundo que parece esborrallarse, tentamos buscar referencias que axuden a unha comprensión sólida dos acontecementos, porque o risco dos discursos simplificadores e maniqueos xa os sufrimos. Medramos coa idea de que a historia era un camiño ascendente, un progreso indefinido cara a unha maior liberdade, cara a maiores dereitos, cara a un maior benestar sen posibilidades de retroceso. O pensamento ilustrado e a ciencia apuntalaron esta creenza firmemente no noso machín, pero tamén emerxeu da mirada tibia sobre a realidade que nos tocou vivir e da compracencia con o noso confort consecuencia do engano óptico de situarnos no centro da historia. Podemos acaso afirmarse en rubor, por exemplo, que nunca na historia tamén se viviu en África, onde millóns de persoas morren por falta de auga e alimento? Podemos dicir que, por fin, esos nenos e nenas asiáticas que cosen en condicións infames as roupas que logo nos mercamos viven mellor que os seus antepasados? Podemos afirmar que estamos nun mundo máis xusto cando as cobizosas guerras occidentais esmagan a milleiros de homes, mulleres e nenos musulmáns coas últimas tecnoloxías armamentísticas. É este o cumio da humanidade, un mundo onde se especula cos alimentos, coas menciñas, coa auga, cos coñecementos, un mundo cada vez máis sucio, onde proliferan as armas e os exércitos con mercenarios a soldo, onde se antepón o interese das grandes corporacións sobre calquera consideración humana, ainda sacrificando a povos enteiros nunha voraxine de horror, sen escrúpulos, nin freo. Oxe, empezase a revelar ante nós a evidencia da farsa discursiva na que vivimos. A pobreza aumenta o noso redor e retorna como salvamento a bella caridade porque a caridade é o lenitivo da injustiza social, o mantemento das antigas sociedades patriarcais, onde as almas penantes correspondíalles o seu lugar no escalafón. Agostinho ou Calvino, entre outros, defendían o mesmo que o neoliberalismo actual. Por graza de Deus, e ante iso nada se pode facer, cada un ten o que se merece. A miseria alimenta a opulencia, eche o que hai. Uns son winners e outros, a maioría, losers, que envexan a esos gañadores. Mas a pirámide xa máis cambia de base. E aí entra a caridade como entretemento frívolo desas almas caritativas que promoven fundacións e institucións privadas mantidas, eso sí, co erario público, grexe incluída. Eles se ocuparán, en nono estado, de coidar aos pobres que, segundo din, serán os primeiros en entrar no ceo. Dese xeito, ao resto da sociedade, a pobreza parecelle un problema circunstancial menor que non lle afecta, cando debería de ser a primeira e máis urxente preocupación a resolver. Pero a ideoloxía capitalista dona e sen rival dunha economía baseada nunha desigualdade enfermiza e aberrante non lle interesa. Preguntémonos agora que dirá o futuro de nós se algún día chega o caso. Durante bastantes anos, a arquitectura do desenfreo quedará como testemunha muda destes tempos absurdos dominados pola coviza. Moito máis alá disso, os residuos nucleares e os cambios na composición da atmósfera, a maculación das augas mariñas e a interminable tala dos bosques, pulmóns da terra, falarán da nosa estupidez Moito tempo despois desta época que nos tocou vivir, lamentable. Non. Antes de rematar, non quero esquecer a todos os homes e mulleres que deron vida e forneceron a estrutura desta aula. Orgullosa do nome que a bendice. Orgullosa de defender unha filosofía afastada das academias, fresca airada ante unha realidade sucia, afumada, indigna, só interesada en subxugarnos en envilecernos, transformándonos en idiotas, en seres preocupados só dos asuntos privados e descoidados coa república. Ainda que levamos 30 anos con tantos outros temas detrás, os contidos dunha actualidade ferinte nos aflixen. E creemos que debemos adoptar unha postura combativa, ocupándonos da economía e da injustiza social. Claro que nos gustaría falar da estética, da vida, do tempo, da morte, sí, pero a nosa conciencia nos exixe tomar as armas e loitar, suxeitándonos con forza a vos, e non fincando xe os xeonllos ante esa desenerada e falaz economía do mercado libre, libre de acabar coa nosa terra, cos nosos mares e os nosos povos. E o terceiro motivo de orgullo e a nosa lingua. Por moitas razóns, porque é fermosa, cálida, viva, ainda que a moitos lles interese silenciala, suavemente en ocasións, bruscamente noutras. É unha chega única dos nosos pais e nais, inviolable testemunha dunha terra sempre rica, por máis que estes europeos non le intenten empobrecer e baileirar. Empregar a lingua galega é a única maneira na que sabemos e queremos expresarnos, con forza e sen gaitas, gozosos nas súas verbas líricas, capaces de comprender todas as filosofías e nos prace onde ala como ferramenta de loita, unha loita orgullosa e libérrima para alzar a voz sen quebrar, a voz altiva pertencente a todo un pobo. Nestas cinco xornadas que comezan hoxe, invitamos vos a participar, reflexionar e debater sobre todas as temáticas que os nosos relatores teñen a ben comunicarnos. E, desde logo, facemos nosas todas as vosas inquedanzas e preocupacións. Moitas gracias. ten a palabra don Ramón Jaúdenes López de Castro, decano do Colegio de Abogados de Pontevedra Moitas gracias. Sí, sí. gracias, alcalde Buenos días a todos o eh, Colegio de Abogados de Pontevedra quere agradecer un ano máis a la Junta Directiva de, del Aula Castelao de Filosofía De esta amable invitación que año tras año nos cursa y que nosotros venimos eh, aceptando gustosamente desde el año 1984, que fue la, la primera semana. Eh, este año con un tema tan, tan sugerente como filosofía y memoria. Sin memoria no hay nada. Es un tema verdaderamente de interés. Deseamos a todos los participantes que tengan el mayor de lo aprovechamiento posible de, de esta semana, de estas cinco jornadas. Estamos convencidos de que serán un éxito, no solo por, por el alto nivel de participación, me han dicho que más de 300 participantes están inscritos, sino por la gran calidad de, de los ponentes que van a intervenir. Eh, nada más, eh, unas palabras de agradecimiento a Carlos Orozco. Orozco. Eh, a toda la Junta Directiva del Aula Caustelao y estaremos eh, siempre que seamos invitados aquí presentes porque eh, la relación entre filosofía y derecho es eh, fundamental y el Colegio de Abogados no puede faltar a, estas, a esta invitación. Muchas gracias. Nada más. Muchas gracias. Bueno, a seguir la palabra don Ana Belén Fernández Souto. directora da área de extensión cultural deportiva de comunicación do campus de Pontevedra na Universidade de Vigo. Que longo, verdad? Sí. Moitas gracias. Bueno, eu moi brevemente tamén vou a decir dúas cousinhas. En primer lugar, benvidos, eh, como indicaba o anterior eh, intervinte, toda esta xente, esta grande afluencia de público que ano tras ano segue a conseguir este Congreso Internacional de, de Filosofía e benvidos para aproveitar eh, estes cinco días eh, para pensar, para reflexionar, para debatir sobre a memoria, máis que nada a memoria colectiva. ¿no? moi vinculada, como decía o coordinador da Aula de Filosofía, a historia. ¿no? Sempre se di que, se non conhecemos a historia, estamos condenados a repetila. Pois pues vamos moito nesa liña, me parece. Então, por unha parte, Benvida, e por outra parte, eh, Noraboa, a todas as institucións que fan posible este encontro ano tras ano e, sobre todo, a Aula eh, Castelado de Filosofía, que permite que teñamos este, este pulo para a cidade de Pontevedra e que eh, nos dá a opción de entrar en contacto con grandes profesionais e con grandes conferenciantes que moitas veces non, non están a nosa disposición, non? Entón, nese sentido, moitas felicidades, son 30 anos e me, me parece que o coordinador se esqueceu de comentar que aquí ao lado, na Casa das Campas, a sede do Vicerreitorado de Pontevedra, na Universidade de Vigo, <coughs> hai unha exposición sobre estes 30 anos da Semana Galega de Filosofía que, por suposto, está aquí ao ladinho e podedes visitar, quizáis, nun, nun descanso do, do encontro. Sen máis, moitísimas gracias e benvidos. Benbo día de novo a todos e a todas, amigas e amigos, ben chegados a Pontevedra. É unha alegría ver como comeza de novo esta semana a Galega de Filosofía, que chega a súa trixésima edición tan bizosa e esperanzadora como cada ano. Vindes a falar de asuntos trascendentes e vitais para a ciudadanía, como este ano faredes coa memoria, sen dúbida, unha das máis necesarias enerxías para nos facer fortes e optimistas para conquistar un futuro mellor. <coughs> Regresades a este cálido recinto do teatro principal, despois de que o poder político ao servizo dos grandes intereses capitalistas se merendase as institucións financieras públicas dos galegos. Institucións financieras hoxe convertidas en simples marcas que non se atreverán a converter nunha auténtica banca pública como moitos desexaríamos e propuxemos. Cando a Caixa era unha institución de todos, colaboraba neste e noutros moitos eventos culturais e sociais. Hoxe expulsa a cultura dos seus espazos e mercantiliza os lugares que ateonte onte eran necesarios es, perdón, eran escenarios de todos e para todos, grazas aos beneficios que producía o aforro da cidadanía deste país. Chegará un intre en que non lembremos que en Galicia hubo un día institucións financieiras públicas que revertían unha parte dos seus excedentes na cultura e o benestar de todos e todas. En pouco tempo teremos esquecido ese espléndido chanzo financeiro que eran as caixas, a nosa, a caída banca, banca pública, mortas de morte provocada por algúns ladróns e algúns dirigentes políticos sen confianza no país nen no xénero humano, só guiados pola avaricia e a cruel natureza do capitalismo que só atende aos negocios dos poderosos e a usura dos recursos económicos do planeta. E porque esqueceremos esto porque o propio sistema xenera antídotos contra a memoria. Vivimos colectivamente enganchados a unha audaz dinámica do esquecemento, a unha auténtica violencia semántica que dificulta a construcción dunha conciencia crítica, que complica calquera alternativa que non adore e entronice ao sistema liberal. Un sistema económico injusto, antidemocrático e insolidario en batalla permanente contra calquer intento de expresión soberana dos povos e a cidadanía. Antes de facerse evidente a crise actual, moita xente vivía aparentemente feliz nun sistema que nos obriga a consumir máis do necesario, que malgasta materias primas e maltrata a natureza, que pratica a injustiza económica e a crueldade material e mesmo espiritual, que nos arrebata a dignidade personal ao converternos en suxeitos consumidores e nos explota como asalariados cada vez con menos dereitos para beneficio dunhas élites que ven medrar as súas fortunas por graza e obra da globalización, do trunfo absoluto do capitalismo sen fronteiras para o diñeiro e a especulación tras ese mundo oficial gobernado polo diñeiro e as grandes finanzas está a memoria roubada, a eiva máis importante da persoa. Un mundo virtual que se abre ante nós cando nos situamos diante das nosas pantallas, dos medios que nos fornecen dun incesante espectáculo que selecciona só o que interesa ao sistema, esquecendo outras verdades moito máis significativas e útiles para o beneficio humano. Permitideme que vos fale humildemente dun dos piares fundamentais da transformación da cidade de Pontevedra, un concepto que parece unha abstracción, pero que fai de soporte de todos os demais. Ese piar fundamental ao que me refiro é precisamente a memoria. Palabra alrededor daquí de reflexionar durante esta semana de filosofía. Memoria para saber que fomos e que queremos chegar a ser, para ocupar un lugar no planeta, para abrazar o mundo contemporáneo valorando e interpretando a herdanza de séculos de evolución. Memoria para restaurar o antigo esplendor da cidade como espazo público, para recuperar aquelas prazas e rúas que pertenecían ás persoas antes de ser invadidas polos automóviles. Memoria para interpretar a esencia urbanística e paisaxística do noso contorno, para recuperar espazos naturais hoxe degradados como o que ocupa Ence, entre unha ría paradisíaca e produtiva e a que é, sen dúbida, a colección botánica máis enlleira de Galiza a do Pazo de Lourizán. Memoria para recuperar a paisaxe forestal, inzada dunha caótica e abrumadora presenza de eucaliptos que foron sustituindo en poucos anos as fragas, os soutos, os bosques tradicionais deste país, empobrecendo o monte tanto biolóxica como materialmente. Memoria para dar nova vida ao patrimonio construído, para actualizálo, e facelo atractivo e útil para nós, para impulsar novos valores para a vida de hoxe. Memoria para que hábitas como as parroquias e os lugares inseridos na paisaxe continúen a manter unha escala social e humana que non lles obrigue a perder o carácter que os fai únicos e irrepetíveis. Memoria para recuperar a identidade galega da cidade de Castelao, de Bóveda, con outros moitos nacionalistas do primeiro tercio do século XX, personalidades imprescindibles na Galiza actual que foron asesinados ou ninguneados na espiral de odio e aldraxe que o franquismo proxetou durante tantos anos. Memoria para manter viva a esencia republicana, para honrar as vítimas dos crimes que produxo a conspiración fascista do 36, para intentar recuperar os azos e as luces que o franquismo cortou de raíz. Memoria para resituar a tantas veces negada historia de Galiza no lugar que debe ocupar na educación das novas xeracións e ibadas de coñecer aspectos esenciais do noso ser colectivo. Memoria para lembrar que as palabras ainda teñen un valor, un significado, e que por moito que a fervenza incesante da televisión ou as redes nos presenten un mundo feliz, o noso país gaña desigualdades. Os nosos mozos volven a emigrar masivamente. Os nosos dirigentes colaboran en destrozar o sistema financiero, en roubar o aforro de miles de persoas, en aniquilar a nosa gran flota industrial, en destrozar A nosa industria agropecuaria alíanse servilmente con quen nos impide construir barcos, cos que entregan o noso sistema sanitario á explotación das grandes empresas eh ou derivan recursos da educación pública a manter colexios confesionais que aínda a estas alturas separan os nenos e as nenas. Amigas e amigos, xa conocedes o moito que nos enorgullece que veñades a Pontevedra nestes primeiros días de primavera. Vos sodes parte da luz da cidade, unha parte do circuito cultural que Pontevedra acolle satisfeita cada ano. Por moito que nos acosen, por moito que intenten perforar as nosas aspiracións de conseguir un mundo mellor, temos que lembrar Que no coñecemento na ciencia, na pedagogía, na educación e na intelixencia reside a nosa gran esperanza de desenvolvemento e liberación. Volvede sempre que cairades a Pontevedra. Moitas grazas. <laughs> Declaramos. Declaramos. Bueno, pois pues declaramos a mesa conxuntamente inaugurada a 30ª semana galega de filosofía.